Que tal, como están? Benvidos nesta cuarta xornada do xuizo polo caso Asunta o protagonista foi Alfonso Basterra. O pai da nena someteuse ás preguntas das partes durante algo máis de 4 horas. Oxe non foi preciso alongar a sesión á tarde como si ocurriu onte, ainda que o fiscal volveu ser o que fixo o interrogatorio máis longo. Basterra mostrouse bastante tranquilo, ainda que perdeu os nervios nalgúnas ocasións e foi moi tallante o dicir que non lle deu Orfidal a súa filla. A sesión iniciouse ás 10 da mañá, con media hora de retraso e como correu onte, comezou cas preguntas do fiscal. Jorge Fernández empezou o interrogatorio de xeito moi directo preguntando a Alfonso Basterra se él lle dera Orfidal a nena. Usted le dio Orfidal a súa hija? Por suposto que non. Sabe algo sobre quen se lo pudo dar? Le tengo que preguntar lo mismo respecto de los episodios anteriores En los episodios anteriores usted le dio orfidal a su hija por supuesto que no sabe algo respecto de quién se lo pudo dar no O interrogatorio continuou con preguntas sobre cando e cómo comprar a Basterra esos ansiolíticos pudemos ver o pai de Asunta cu actitudes relaxada estendéndose nas súas respuestas Basterra insistiu en varias ocasiones en que a súa vida estaba centrada na nena y que pasaba con ela todo tempo que podía. Yo cada vez que podía estar con mi hija, para mí era una inyección de moral, de inyección entre comillas. Tras insistir Moito en que tanto él como a Arrapaza sufrían episodios longos de alergia, Alfonso Basterra comenzó a alterarse ante la meticulosidad de las preguntas do fiscal. El 27 de septiembre yo llevaba seis días llorando, sin parar. Ante mi perplejidad, el 25 de septiembre, miércoles, la policía me detiene. Me paso dos días en los calabozos de lonzos, en un lugar donde no viviría ni una rata. El tiempo que dormí en esas dos noches no se cuenta por horas, se cuenta por minutos. Entonces, si eh, se puede practicar un mínimo de empatía, entenderán que yo no estaba en 27 de septiembre en unas condiciones, ya no voy a decir exigibles, sino ni tan siquiera mínimas, para hacer una declaración coherente. Entonces, posiblemente dije eso. Claro, pero es que. Si me hubiesen preguntado si era hijo del Papa Francisco, seguramente hubiese dicho que sí. Eso. Podemos decir asunta, dejémonos del cadáver, ¿de acuerdo? Se lo agradezco, es, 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 un po, es un rasgo de humanidad que le pido nada más que eso. Y usted ¿cuál cree que podría ser? Pues encontrar a mi hija, vamos. ¿Cuál que puede ser? ¿Y mejor una partida de póker con los policías, ¿o qué? No sé si usted tiene familia, tiene hijos o no los tiene, pero no sabe lo que es perder un hijo. Es algo tan sumamente desgarrador que no se lo decía ni mi peor enemigo. Outro dos momentos de interrogatorio do fiscal no que Basterra contestou de xeito airado foi co asunto do ordenador portátil da súa propiedade que tardou tres meses en aparecer. Habían aparecido toda suerte de disparates en la prensa, eh, donde mi abogada se enteraba por la prensa, como se dice vulgarmente, pero es que en este caso era cierto, de partes del sumario, porque desde este mismo escenario se, se filtraban donde se empezaban, eh, repito, a decir verdaderos disparates, donde se detectaron irregularidades en la instrucción, irregularidades en la investigación, pues mi abogada defensora me dijo, mira, no es mejor que guardemos silencio hasta que prestar declaración en la audiencia. Y como el 27 de septiembre, en su penúltima frase, el juez instructor dijo, en mis 18 años de ejercicio profesional nunca he visto un caso tan claro. Obvio su última hipócrita frase para no ponerle en sonrojo. Por último, o fiscal interesouse pola situación económica de Basterra tra o divorcio e en como viviu a infidelidade da súa muller. E tra interrogatorio do fiscal tocou o turno a Acusación Popular e as Defensas, Alfonso Basterra enfadouse en varias ocasións co abogado que representa a Asociación Clara Campo Amor, mentres que se mostrou tranquilo coas preguntas tanto de Gutiérrez Aranguren como da súa propia letrada Belén Ospido. Foi nesta parte do xuizo na que Basterra afirmou que el non matara a pequena asunta. A acusación popular matizar algunhas das preguntas realizadas con anterioridade polo fiscal. O abogado Ricardo Pérez Lama pediulle a Alfonso Basterra que explicara como podían aparecer no pelo da nena restos de orfidal. Eu me enteré deso de en prisión e ante mi sorpresa. A través dun de auto desta de precisamente desta de audiencia e yo sigo sin salir de mi asombro. Xa a preguntas da defensa de Rosario Porto, Alfonso Basterra dixo ter visto a corda laranxa nunha papeleira da finca de Montouto alá polo mes de agosto, igual ao cacho que apareceu xunto ao corpo da pequena. O pai da nena foi tamén cuestionado pola relación entre a xunta e a súa nai. Para non extenderme moito sobre eso le vou a dizer algo que sempre he pensado e creo que lo resume perfectamente. Rosario Porto foi, a mi juicio, e así lo sostendré sempre, la madre que toda niña hubiese deseado tener. Creo que con eso he dicho bastante. Por último, tocoulle o turno a súa defensa que centrou as preguntas en primeiro lugar nas polémicas fotos nas que aparecía a nena. Segundo Basterra, non había unha fin de semana na que a xunta non xogara a disfrazarse e amosous indignado coas acusacións de pederastia verquidas nalgúns medios de comunicación. E por cierto, me acusaron de pederastia a mí, que non se poden dar unha idea do que é ser acusado de pederastia en prisión. ¿Eh? porque se me pusieron aquí, porque yo creía que me mataban ¿Eh? ¿Eh? después de que decretaran mi ingreso en prisión la gente cuando ya empieza a entrar en algún sorrazón dicen, pero bueno, esto es un disparate todo, repito, en Antena 3 a mí me acusaron de pederastia entonces, esas fotos llegamos a casa y antes de meterla en la bañera porque había que meterla en la bañera, venía sudando y desmaquillarla siéntate ahí, venga, unas fotos te recuerdo Persona. Y, y creo que somos conscientes del tipo de imágenes que existe en el, en el procedimiento. Aprovechando que está la imagen en la pantalla, le pediría al técnico que nos pusiera la fecha a ver si se, en que fue capturada. Desde aquí no lo veo, igual los, los jurados son capaces de apreciarse. Me gusta disfrazarse. Ahí aparece así, con una corona, que una de las coronas de. Si non recorda mal del cuando celebramos el cumpleaños en A defensa tamén quixo aclarar o porqué aparecera o seu ADN na roupa interior da rapaza. A niña sempre se subía a súa su cama, decir, na liteira de arriba, vestida. Sin os zapatos, claro. E allí se se desvestía, e a medida que se desvestía a mí, desde arriba, me pasaba la ropa y yo se la colocaba en la litera de abajo. Me daba el jersey, me daba la camiseta, me daba los pantalones, me daba los calcetines, me daba la camiseta interior e me daba su braguita. Y, lógicamente, tiene que haber restos míos de ADN. No sé qué tipo de ADN, evidentemente. E por primeira vez no interrogatorio, Basterra foi preguntado se él asasinara a súa filla. Por suposto que non. Realizou usted algún acto que pudiera eh, valer para que su hija muriera, o sea, que pudiera contribuir a que su que hija no, vamos, muriera. ¿Qué va? Por Dios, bajo ningún concepto, vamos. ¿Quería, usted, ¿quería usted tener algún interés eh, en la muerte de su hija? Por supuesto que no. ¿Cómo no tenido interés en matar a mi hija si era lo que más quería en el mundo? Por último, Belén Ospido centrou o seu interrogatorio na tarde dos feitos para amosar con fotos que o seu cliente non saíra da casa en ningún momento. Basterra defendeu unha e outra vez que pasou a tarde cociñando elendo. E hoxe houbo xunta de goberno onde basicamente se trataron asuntos urbanísticos que teñen que ver coa tramitación de licenzas, pero nesa rolda de prensa o alcalde si falou doutros temas como o problema xurdido co servizo da hora ou o lento ritmo que seguen a levar as obras para a construcción do túnel de Conxo. O Ministerio de Fomento vai reactivar estes traballos a partires da semana que ven. As obras para a construcción do túnel de Conxo seguen sen avanzar a un ritmo axeitado o que segue a preocupar aos veciños e ao Concello. Nos últimos días, o alcalde mantivo reunións co sector asociativo da zona e reactivou a presión sobre o Ministerio de Fomento para tratar de que a actuación colla pulo dunha vez por todas. Tras esas conversas dende Fomento, anuncian que a intensidade dos traballos aumentarán o vindeiro lunes. Como se intuía, seguramente, esta semana se firmaría un modificado de contrato, non sei pola cantidad de que a empresa Dragados debía ser unha reivindicación da empresa dentro do principio, e que a semana, a semana que, que ven, o eh, ao inicio de semana, se iniciarían obras xa con maquinaria pesada e obras de, de calado. Non? A comunicación creo que se fará ao longo da mañan por parte do Ministerio e logo nos poderemos dar máis detalles. Eh, o tecido asociativo, sobre todo as asociacións comerciais e veciñais, están informadas pola miña banda, e nos sí si que sabíamos que a situación era insostible xa. Noutra orde de cousas, o goberno local xa ten algúns avances no informe pedido aos servizos xurídicos despois de que o Tribunal Superior de Justiza de Galicia deixaras en efecto a concesión do servizo de hora e grúa. Para non alterar a ordenación do tráfico de momento, seguirá a xestión de Setexa mentres, mentre, co tempo moi limitado, o Concello decidirá sobre o modelo de xestión que pasa por abrir un novo concurso ou remunicipalizar o servizo. Eso é algo que se está plantexando, que evidentemente non contamos con que se plantexara. Este tipo de situacións son situacións sobrevidas e a nos nos gusta e sempre decimos que os procesos de remunicipalización teñen os seus tempos, teñen os seus estudios económicos e de viabilidade, teñen os seus estudios de, de personal, pero en este caso, entendemos que polo menos estamos na no obriga de, de explorar o no? no modelo de, de, de xestión. Na rolda de prensa, Martiño Noriega explicou ademais que se chegou a un acordo coa empresa que se ia encargar da demolición da Casa da Xuventude para rescindir ese contrato e que o actual goberno é contrario a ese derrubamento e aposta por darlle ao inmoble un uso sociocultural para a mocidade. Iso sí, si, para iso vai a condicionar o propio edificio e tamén o acceso ao Parque de Belvís e o que se está tamén a, a, valorar e se mantivo algún contacto é a apertura ao Parque de Belvís dende a Casa de Xuventude a través da parcela colindante xa houve un contacto cas propietarias que é unha orde religiosa de monxas e, en principio hai boa, boa atitude para intentar chegar un, un acordo que non teña que pasar por outras vías para poder abrir aí tamén eh, eh o que sería un novo acceso ao Parque de, de Belvís A maiores estamos tamén estudiando un plan especial que nos momento se redactou para o propio Parque de Belvís e mirando como están o resto dos accesos porque os propios veciños da zona teñen bastantes queixas sobre o que foi o cumplimento ese plan especial. Cabe recordar que o anterior goberno do PP aprobou a demolición da Casa da Xuventude e tiña presentado un proxecto para a remodelación da Praza do Matadoiro. O próximo luns celebrase o pleno do mes de outubro que se prevé se xa tan longo como o anterior. Entre as mocións que se van debater nesta sesión figura unha do BNG sobre a creación de aparcadoiros para bicicletas na cidade. Desta proposta falou nos esta mañá o voceiro nacionalista Rubén Cela crear zonas para que os usuarios de bicicletas as poidan deixar estacionadas en puntos concretos. Ese é a idea ca que o BNG vai levar o pleno do próximo LUNS unha moción. E que, segundo explicou o voceiro do bloque, xa hai tempo estivou unha comisión do casco histórico a creación dun área para bicis no extremo sur do Pazo de Raxoi, pero que queren os nacionalistas e que haxa unha planificación para ir habilitando en diferentes puntos da cidade lugares para bicicletas que sexan homoxéneos que hai unha serie de puntos de destino, como poden ser pois, a estación de tren, de buses, as facultades da Universidade de Santiago, as bibliotecas, eh, os edificios e instalacións deportivas, os centros hospitalarios, bueno, toda unha serie de sitios, algúns deles xa contan con aparcadores deste, deste tipo, outras non, e que eh, o que debería facer o Concello de Santiago é facer pois, unha planificación global cidade histórica e resto da cidade e unha periodificación de como se van a ir instalando pois, pues, eses aparcadoiros eh, ao, longo, ao longo do tempo. Non? E que Cela considera que Santiago pode ser unha boa cidade para potenciar a movilidade a pé ou en bicicleta, aínda que recoñece que queda moito por avanzar. Eu creo que Santiago nas últimas décadas ten avanzado nunha dirección correcta, pero bueno, creo que queda todavía moito por, por facer, non? sobre todo que ten que ver con, con accesibilidade. Non? A mín, sigue sí, me parecendo, vamos, absolutamente inexplicable que se fagan obras novas, por exemplo, a de Carrera do Conde, e que non se sean plenamente accesibles. ¿no? O Venega tamén aposta por recuperar o servizo de alugueiro de bicicletas, pero con outro enfoque e en mellor publicitado. Seguimos con máis cousas. O Movimento de Discapacidade Intelectual FEAPS, representado en Galicia por Fadenga, presentou hoxe unha nova denominación e unha nova imaxe corporativa que reivindica a plena inclusión deste colectivo de persoas fomentar a inclusión das persoas con discapacidade e a igualdade de oportunidades. Ambos obxectivos son os que FEAPS persegue dende hai máis de 50 anos. Oxe, con motivo da celebración en Madrid do Congreso Europeo de Persoas con Discapacidade Intelectual, a organización quixo presentar a súa nova denominación e identidade corporativa. A Concellera Compostela de Igualdade, Marta Lois, recalcou que o cambio de imaxe non implica unha transformación da esencia da corporación. Cambian o envoltorio, pero non o que hai dentro, xa que conservan a mesma esencia coa que naceron fai 50 anos. A inclusión social das persoas con discapacidade é un dos retos e desafíos que temos por diante os poderes públicos e as institucións. Fixéronse avances en moitos eidos onde as persoas con discapacidade entraron a formar parte do fluxo económico como empregados productivos. Entidades como a esta, contribúen a que se poida avanzar neste camiño. O novo nome de FADENGA, FEAPS Galicia, reivindica a plena inclusión das persoas con discapacidade intelectual e a súa imaxe, un trebo de catro follas, representa e recoñece o sacrificio deste colectivo de persoas, así como das súas familias. O labor destes últimos foi o que o presidente de FADENGA, Eladio Fernández, ensalzou. Eh, hoxe teño o placer de estar aquí con todos vos para presentarmos unha nova etapa, unha etapa que inicia hoxe o noso movimento asociativo de familias, quero recalcar, o de familias, porque, como ben dicía antes a concelleira, hai máis de 50 anos as familias puñeronse ao frente da promoción da persona con discapacidade e das intelectuales da súa inclusión. Durante esta noite poderemos ver como edificios e monumentos emblemáticos de toda España se tinguen de verde. No caso de Galicia, serán a Torre de Hércules na Coruña e a Cidade da Cultura en Santiago as que se iluminarán. O presidente de Fadenga rematou esta presentación cunha entrega de vehículos a distintas asociacións que axudan tamén as persoas discapacitadas. Este regalo obedece o intento de facilitar a súa mobilidade. Por certo que a concelleira de políticas sociais Concha Fernández recibía esta mañá a 50 membros da asociación Feafes Galicia que chegaron a Santiago despois de 13 días de camiño. O Concello de Santiago recibiu esta mañá a uns 50 peregrinos entre os que se atopaban persoas con enfermidades mentais, monitores e familiares. Trátase dunha actividade de FEAFES, unha organización que busca mellorar a calidade de vida das persoas discapacitadas e das súas familias. A viaxe durou tres días e culminou hoxe na Praza do Obradoiro. Tras acudir a misa do peregrino, foron recibidos pola Concelleira de Políticas Sociais, Concha Fernández, que recordou a necesidade de facer de Santiago un lugar que fomenta a inclusión. Son un exemplo de superación, é unha boa noticia e gustame particularmente porque é frecuente tamén que aparezcan asociados a outro tipo de situacións non máis dramáticas. Decía que para nós son un exemplo de superación e agradezco que se acheguen ao Concello para recordarnos que é responsabilidade de, de dos políticos a facer das cidades máis accesibles, máis inclusivas, eloitar compartidamente contra estigmas e barreiras que dificultan a plena inclusión de todas as persoas con diversidades. O principal objetivo desta iniciativa é integrar as persoas que sofren enfermidades mentais, así o indicou o director de FEAFES Galicia, Antonio Hernández, quen afirmou que esta actividade é unha excelente forma de lograr que este colectivo de persoas se relacione e faga deporte. Sobre o mes de setiembre, pois son, eh, proceden de todas as asociacións de Galicia, son 50, 50 persoas, e, e temos o hábito de facer o camiño que o que busca basicamente é, primeiro, que eles o pasen ben, que iso é o fundamental, o principal objetivo, e, en segundo lugar, sensibilizar a población, as administracións públicas, de que son persoas que son totalmente normales e que son capaces de facer o que fai calquera outra persona. E xa o sexto ano que FEAFES leva a cabo esta actividade. E un ano máis supuxo un cambio na rutina e uns días cargados de experiencias positivas na vida destas persoas que cada día loitan contra a súa enfermidade. E pola súa parte a concelleira de deportes, xunto con membros dos outros grupos da corporación municipal, recibiu a un club deportivo do que non se fala tanto, pero que ten colleitado moitos éxitos. Falamos do Club Arteal Tenis de Mesa. Digo que un ano máis chegamos aquí ao concello a facer un acto institucional o apoio do concello significativo para o noso clube. Todos os anos vimos aquí, este ano chegamos un día antes do primeiro partido de liga. Mañan empeza a Superdivisión Masculina e as outras ligas, a División de Honra Femenina tamén. E temos un partido complicado, viñamos a invitar personalmente a os membros da corporación. Chega a fin de semana, damos a paso a nosa xenda cultural para que vayan planeando alguna proposta para o seu tempo de lecer. e vemos como ven o tempo para esta fin de semana. A información recollémola, como sempre, de Meteo Galicia. Maña en Galicia agárdanse bancos de neboa matina e en zonas de interior que darán paso a ceos con intervalos anobrados, con máis nubes canto máis o sur e oeste de Galicia, onde mesmo podería haber algunha chuvia illada. As temperaturas non experimentarán cambios. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O domingo empeora tempo cun aumento progresivo de nubes e precipitacións que serán máis probables a partir do mediodía. As temperaturas mínimas experimentarán un notable ascenso, mentres que as máximas continuarán sen cambios. Os ventos soprarán de componente sur en xeral. O luns estará marcado pola inestabilidade atmosférica; deste xeito, agárdanse intervalos de nubes e claros con chubascos moderados, mesmo localmente fortes e treboentos. As temperaturas mínimas experimentarán un moderado ascenso, manténdose as máximas en cambios. Os ventos soprarán do sur e do sudoeste, moderados en xeral, fortes no litoral Atlántico e nas zonas altas. Maña en Santiago en peor a situación, con ceos anubrados e posibilidade de chuvia sobre todo cara tarde. As temperaturas estarán sen cambios cunha máxima que non superará os 19 graos e unha mínima de 7. O domingo teremos ceos moi anubrados e chuvia, sobre todo cara a tarde. As temperaturas mínimas subirán ata os 14 graos e as máximas manteránse sen cambios. Para o Luns teremos unha xornada de chubascos con ceos anubrados. As temperaturas non terán cambios e os ventos soprarán de componente sur. Rematamos co repaso informativo deste Benres en Santiago. Volveremos o Luns con este espazo de novas, pero antes, na fin de semana, faremos unha recompilación do que foron estes últimos días coa celebración do xuizo polo caso Asunta. Vémonos aquí o Luns, que pasen boa fin de semana. Graciñas por atendernos.